Konnichiwa, desde Kyoto. Hoxe madruguei, cousa moi rara, non sei se se nota nos meus... non sei nin falar. Non sei se se nota na miña cara de sobadísimo. Aínda así, madrugar para os turistas en Kyoto significa levantarse ás 5 da mañá. Nin de coña vou facer eso. Pero bueno, son as 8, xa saín e vou ir a ver o famoso bosque de bambús que está cerca dun templo. Hai 1000 templos, non sei se xa o dixen en algún momento, hai 1000 templos en Kyoto, ese o dito. Vou agora ver un deles, logo verei máis. Vimos ver se madrugar serviu de algo. Sospeito que non, porque a xente está moi tola. Xa hai xente indo ao traballo e tal, pero notase que a cidade aínda está despertando. Dame a impresión de que Kyoto non madruga moito. Había moitas tendas cerradas na zona do hotel e tal, e agora tampouco hai moito movimento. The next stop is Uzumasa. Station number is Akaitama. Sabedes que máis molesto que hordas de turistas e camiñar entre hordas de turistas? Camiñar entre hordas de turistas con paraugas. Evidentemente non estou seguindo Google Maps, simplemente sigo un río de xente que me leva desde a estación ata o bosque de bambú. Ao parecer, os bosques de bambús eran moi comuns no Xapón, mais co desenvolvemento económico foron talando para facer desarrollo urbanístico. E chegou un momento en que o goberno se deu conta do que estaban a perder e empezou a protexer lugares como estes. Hoxe, por desgraza, este sitio está masificado grazas a Instagram e ao turismo de masas do que somos parte, hai que dicilo. Pero hai moitos máis que este. De feito, en Kyoto mesmo hai outros que intentarei visitar se o tempo permite. Que conste que esperaba moita máis xente, a verdade é que aquí se pode camiñar, non é como onte na zona bella durante a tarde. Supoño que dentro de 1 ou 2 horas, cando abran as tendas, isto será bastante peor. Ten encanto ver o bosque de bambú tamén con choiva, é unha experiencia galega. Acabo de entrar no Okochi Sanso Garden e a entrada inclúe, creo que un té. E o que me gusta da entrada outra vez é a entrada en si mesmo. Non sei que tal estará o xardín, pero mirade que entrada máis chula. Se pode ver.
Vou coller unhas boliñas de sésamo. 500 yen. Arigato. Posiblemente cando mo deu o que me estaba dicindo era: cuidado, está quente de carallo. Dentro ten como unha pasta de... penso que tamén outra vez de fava, moi doce, moi rica, por fora está crujiente. Son tres, o que pasa que, a ver, iba a decir, non o vou sacar porque a vou liar. Tamén se pode comer polo fritido, lingua de tenreira ou lingua de vaca. Se queredes algo máis sano, temos froita, iso sí, cuberta de caramelo, imagino. Xelados, non é o día. Este señor me contradí. Coche pequeno para entrada pequena. Unha tenda de lápidas xaponesas. Custan 1.700.000 yens. O tema de poñer velas, de prender velas, iba a decir na misa, bueno, aquí non é na misa, pero nun templo non é propio noso, como se pode ver aquí. De feito, aquí dinche para que son as velas que pos, para a seguridade en tráfico, para atopar un bo traballo, para ir a unha escola mellor, para ter éxito no amor, para que o cancro mellore. Pagamos 50 yens, prendemos a vela e imos para lá. Vou xantar, fideos, pon que é ramen, pero non é ramen, son fideos chineses. A ver que tal, son de tenreira en vez de porco, que creo que vai ser algo máis lixeiro, pero veremos. Mira que casa máis bonita. Bueno, non sei se é unha casa. Barbeiro.
como non me ia gustar un bol de fideos, en que non se fan rames, fideos chineses, onde podes ver como fan os fideos cunha consistencia moi boa, destos que podes masticar, un bol con botelle, bueno, pedín que lle botaran cilantro, o caldo non é tan pesado como do ramen de porco, efectivamente, moito máis claro e lixeiro. E aparte pedín as empanadillas, bueno, as gyozas chinesas, tamén máis blandas, son diferentes. A min quizáis me gustan máis as gyozas clásicas, pero estaban moi ricas tamén. Acabo de tomarme unha filloa, bueno, unha crepe de sésamo brutal. E preguntei a rapaza que era moi maja e falaba bastante ben inglés. Resulta que non é nada típico, que o inventou ela porque antes era unha tenda de sésamo e este reinventaron e teñen como misión popularizar o sésamo e as súas propiedades positivas e bla bla. E me pedí unha crepe feita de sésamo con crema de sésamo negro e crema de fava vermella, que é un tema recurrente nesta viaxe. Riquísimo. Oh, thank you. Can I sit here for a bit? Yeah, thank you. As tendas de chapeus son algo común aquí. Fari-chan estaría encantado. Unha cousa que non mencionei, creo, é a cantidade de baños que hai en todas partes. O sea, este é o paraíso do viaxante con incontinencia, con problemas digestivos ou o que sexa. Non só falo de baños en sitios obvios, como museos, que, bueno, non fui a ningún ainda, pero imagino que hai. Non falo de baños en restaurantes, falo de baños en templos, polo menos un, sempre. Falo de baños en xardíns, baños en estacións, polo menos un, moitas veces varios. Baños na rúa, baños públicos, hai un edificio onde hai uns baños públicos. É dicir, non pasan 10 minutos sen que atope un baño, sempre. Ademais están bastante limpos, algúns non tanto, pero en xeral sí. E son gratuitos. Este sería o país ideal para min para ter feito o famoso Interrail por razóns de sobra coñecidas polos que me coñecen. Estou no Castelo Nillo, que é patrimonio da humanidade, non tiña nin idea nin de que existía. Ten 400 anos de historia, creo que se inaugurou no 1603, me parece que acabo de ler, e foi unha parte moi importante da historia feudal do Xapón. E ademais tamén aquí se puxo punto final a ese período feudal e se iniciou a época do Meiji, que é o inicio da etapa da nación xaponesa tal e como a coñecemos hoxe. Pódense coller prestados os paraguas. Non, é para deixar os paraugas e poder telos aí seguros, porque colles con a chave, levas a chave como se fora unha consigna de paraugas.
fin de Sakura. Cea fantástica nun lugar totalmente de aquí, de xente de aquí, xente fumando dentro do bar-restaurante co béisbol posto, que aquí hai gran afición polo deporte de béisbol. E eu usei un bol de arroz con tempura de gamba por riba e con un ovo a medio facer, como de costume, e ademais unha sopa con gyoza. Un sabor espectacular, recórdame o sabor dos platos que facían no meu querido Boba en Stillwater, Oklahoma, que era cociña taiwanesa, pero bueno, non sei por que me recorda a ese tipo de comida. E ademais provei o licor de losa, no, o licor de ameixa, pero non almeja, ameixa de ciruela, en castelán. Moi doce para o meu gusto, non pegaba nada coa cea, pero quería probalo, bueno, probado está.